Hola, bos días. Días. Rubén. Encantada, Astrid. Nervioso? Un poquillo, o xusto. E de onde eres? Eu son de Poio, da Lola de Pontevedra. E ti? De Vila García de Arousa. Pareceume encantador, bo rapaz, amable, agradable, simpático. Por que estás aquí? Pásalo, porque ao final, pois, bueno, hai que darlle un pouco de salsa á vida. Entón, pues, bueno, tiramos por aí. Parece moi linda, a verdade. Gústame bastante. Está moi ben. Como viña un pouco sen saber que me iba a encontrar, non? Pois non sei, foi como... Anda, que guai. Tive un par de relacións, fai tempo xa, e, bueno, levo como 2 anos ou así solteiro. Levo moitos anos en relación estable, centreime en mí mesma, en coñecerme, quererme, apreciarme. Moitas das parellas que tiven o que dicían unha cousa, pero despois facían outra. Fillos, No, mascotas... Mascotas, sí. Fillos, bueno, depende de como os consideres, pero sí. Fillos. Sí, Mascotas son fillos tamén. Por exemplo, un día de choiva, estar na casa, unha película de fondo, calcetando e os meus animais ao redor. Dereito a ser libre, expresarse como crea que lle pertence expresarse. Todo ben, non? Por ese lado. Sí. Eu son bisexual, por iso para min é importante. Preferir, creo que prefiro como pode ser 80% chicas, 20% chicos, máis que nada porque en xeral, a ver, sei como somos os homes, e bueno, hai cousiñas, non? A veces. Sí que está o panorama a veces un pouco turbio últimamente. Es que no sabes lo que tú me haces sentir. Que opinas sobre o bullying, o acoso escolar, esas cousas? Obviamente pareceme mal, o preocupante é que me parecerá ben o bullying e tal. Non, ademais, bueno, tiven os meus momentos, non, no instituto de recibir. Ás veces pasa algo nun momento complicado, pode parecer que se acaba todo, pero é importante tamén aprender de iso. Ao final, pois, inda que non sexa a ti, tampouco queres que lle pase a ninguén, non? Sempre din o de é un neno, xa lle pasará. Eu creo que aí estamos fallando moito como sociedade. Eu creo que todos temos que vivir en paz, e bueno, e querernos, non? E ao final que somos persoas todos.